O Concello de Melide califica de falsos os datos feitos públicos polo Partido Popular polos que adeuda a empresa de electricidade local a cantidade de 320.448,58 euros. Seguen a decir que isto responde a unha actitude irresponsable e tristemente malintencionada do Partido Popular. Tamén sinalan dende o Concello de Melide que o pasado día 6 de abril se lle ingresara a esta empresa a cantidade de 53.368 euros, ademais de aprobar no pasado pleno do día 9 de marzo o pagamento de 113.593 euros, datos que, segundo o Concello de Melide, descoñecía a propia empresa, polo que a débeda quedaría en aproximadamente a mitade, isto é, 153.485 euros. Sinalan tamén dende o Concello de Melide que ante os datos difundidos polo Partido Popular, a empresa eléctrica volvera a confirmarlle ao propio Concello da mañá do sábado que eses datos eran falsos e que a débeda actual, unha vez aclarados os pagamentos anteriores, correspondía a 4 recibos de 2010. Así, o Concello de Melide asegura non ter ningún risco de corte no suministro eléctrico.